Os traemos esta iniciativa aquí, consecuencia da interpelación a Xunta á Consellería de Sanidade no pasado pleno. Interpelación que recibiu unha resposta da señora Mosquera indigna nun Parlamento que pretenda ser democrático. Dignidade que sí estivo presente, pero fora desta Cámara, rodeando o Parlamento o pasado sábado. Comeza a ser preocupante que nesta Cámara se den certas prácticas como a de non respostar ás preguntas das deputadas e deputados, non proporcionar información requerida ou mesmo tratar de censurar o noso discurso. Non viñemos, obviamente, aquí a contentar o Goberno, somos a oposición e, como tal, ademais de facer propostas, temos o deber de exercer o control do Goberno. Sen embargo, comeza a darlles igual, e cada vez son máis as sesións onde non se contestan, as preguntas por escrito tampouco se satisface o que se pregunta, e neste caso sucede o mesmo coas interpelacións. Comezamos a estar fartas desta situación que aconteceu outra vez, como dicía, no pasado pleno. Como saberán, esta deputada e o seu grupo interpelaban a conselleira para coñecer, entre outras cousas, dado o pecho de camas e as non sustitucións das vacacións en persoal de primaria especializada, o número de vacacións que se ían desfrutar por parte do persoal do Servizo Galego de Saúde no período estival nas diferentes categorías en cada área sanitaria ou de xestión. E de esas, cantas ían ser cubertas por profesionais eventuais das listaxes de contratación. O único xeito de auditar ata onde chegan vostedes a mermar os servizos sanitarios públicos aproveitando estes meses, ata onde están a fomentar tamén ese paro nas sanitarias e sanitarios. Pero na interpelación a señora Mosquera non contestou. Lembrelle a obriga na quenda de réplica e tampouco contestou. E o peor, solicitamos tamén por escrito estes datos, estas mesmas preguntas, e o Goberno tampouco contestou a esta pregunta por escrito. É unha vergoña, porque despois falan de non sei que respeto ás institucións e de non sei que democracia. E me pregunto onde está, se nin tan sequera a oposición pode exercer o seu traballo. E que oculta, por suposto, algo ten que agachar, porque é evidente que non queren que se saiba o número de persoal que non se cubre, non só o persoal das plantas dos hospitais, senón tamén ese persoal das consultas de especializada e das consultas de primaria, que evidentemente, grande parte, non se está a cubrir. Indigno, é indigno que se soliciten estes datos e que tampouco se estén a proporcionar. Así que hoxe pedimos nesta moción os datos non satisfeitos e que sexan proporcionados de maneira escrita a esta Cámara. Temos dereito a saber e a cidadanía ten dereito a saber. Imos ver na votación quen vota que non a que se respondan as preguntas feitas na Cámara. Imos velo quen se atreve hoxe aquí a votar en contra de que se facilite información solicitada a deputadas e deputados electos. Saquemos o medidor da democracia. Imos ver cantos demócratas hai nesta sala. Pero tamén nesta moción solicitamos que se evite o peche de camas, porque non deron datos ningúns que avalen este peche. Porque sempre din que hai datos que corroboran este procedimento, pero é falso. Como lles dixen no pasado pleno, non existe literatura que recomende que nun sistema público con listas de espera se pechen camas nin consultas. E se vostedes defenden que hai, traian a esta Cámara, se lle dixen no pasado pleno. Porque a pesar do que intentou trasladar aquí a señora conselleira, non hai justificación nin planificación sanitaria válida para eses peches. A señora Mosquera dixo que se facía con criterios de demanda, cando na Coruña pechan, están incluso, camas de cuidados paliativos. Que pasa? Que hai menos persoas con enfermidades graves e incurables nos meses de verán. A mí pareceme que é de ter pouca vergoña. E os servizos pechados pues van rotando cada ano. Non sei si que cada ano varía a demanda, un ano menos demanda en xinecoloxía, outro ano en pediatría, vamos. Un auténtico disparate que intenten enganar con este tipo de argumentacións. Tamén se dixo aquí, ademais, que non se cubrían algunhas vacacións por falla de profesionais. Sen embargo, negándose a dicir de que profesionais están a falar. É doado falar sin aportar datos, evidentemente. Hoxe dixemos aquí que as vacacións do persoal sexan cubertas por persoal eventual e que se informe a esta Cámara de que categorías ou especialidades
non son cubertas por falla de efectivos. Transparencia é o que se está a pedir. Preguntei tamén a conselleira si se comprometía que no caso de que houvese unha, dúas, tres, catro persoas, catro pacientes sen cama, se abriría, no centro que fora, unha planta para atenderlos. E tampouco contestou. E, sen embargo, dixo cousas que son certamente unha mofa nosa sanidade. Dixo que o verán se aproveitaba para facer mantemento nos centros. Cando a semana pasada, na Comisión de Sanidade, recoñeceron 5 anos de desidia no mantemento das instalacións sanitarias. Cando a xerente do Sergas dixo que a reforma do mensoeiro que a conselleira prometeu aquí, neste pleno, non se vai a facer tampouco este ano. E dixo tamén que se reducían os ingresos porque se estaba a traballar na atención primaria. Cando a atención primaria a está a desmantelar e cada vez ten menos recursos. Pero iso non o conta, obviamente. Igual que non fala da persistencia das listaxes de espera oficiais e ocultamento das listaxes reais, incluídas esas non estruturais que xa se exixiron aquí en moitas ocasións e que vostedes continúan negándose a proporcionar. Hoxe pedimos tamén nesta moción unha auditoría de esas listas de espera, saber a realidade e saber que está a pasar e coñecer que datos nos ocultan, tanto as de cirurxía, como as de consultas, como as de probas complementarias. Fíxense, isto pediu no señor Núñez Feijóo en 2007. Coloquialmente, imos ver si vostedes son máis papistas que o Papa e votar en contra do que este señor pedía cando era deputado desta Cámara, como son eu agora mesmo. Imos ver quen se vai a comportar de xeito hipócrita e votar en contra. E ademais, como as listas seguen aí, como xa dixemos, que por experiencia aumenta unha media dun 21% nos meses de verán, exiximos que se cumpla o acordo unánime de esta Cámara que quirófanos e consultas abrisen en quenda de tarde nos centros onde exista demanda. E hai demanda en todos, señorías, porque en todos hai lista de espera. Imos votar e imos ver tamén neste punto quen vota en contra de que se cumpla un acordo unánime desta Cámara. Voltamos a sacar o medidor de demócratas a ver cantos hai sentados nestas bancadas. Señorías, a cousa é moi seria. Non se están cubrindo grande parte das vacacións e permisos. Moitas das que se cubren fanse con persoal fixo que se desobriga a movilizarse de servizo. Incumples a legislación e os dereitos laborais. Vímolo coas voluntariedades ou horas extra. Vímolo coas incompatibilidades. En ambas, o PP votou a favor de permitir o pluriemprego a costa do paro de outras persoas. O goberno está a desmantelar a nosa sanidade. A calidad asistencial vese condicionada polas súas medidas. Os pacientes cada vez teñen menos dereitos e tamén os profesionais, aos que agora, por exemplo, incluso lle chegan a facer coaccións por collerse baixas laborais. É absolutamente insostible. Logo non lles gusta que falemos aquí de explotación, pero é a realidade que temos incluso nos servizos públicos. O goberno sigue as directrices europeas de ataque aos servizos públicos. Siguen actuando como liquidadores da sanidade e agora tamén negándose a proporcionar datos sobre a súa xestión na Cámara do Parlamento Galego que suponse que a dos representantes das galegas e galegos. Señorías, hoxe non vimos aquí só a exixir a defensa da sanidade pública, que por suposto, vimos a defender a transparencia e a dignidade e vimos a defender os nosos dereitos como pacientes, como usuarios e usuarias da sanidade, pero tamén o noso dereito como galegas e galegos a coñecer o que fai o goberno coa nosa sanidade. Máis nada por agora.